comezamos, Santi, por favor, con a valoración do partido, por favor. Bueno, partido de necesidades, non? De dous equipos que estamos na parte baixa da táboa. E, bueno, un fútbol moi directo ambos. Neste campo, pois, ao final, polas condicións que se dan, o contexto que se dá, pois, pode ser o máis práctico moitas veces, e, bueno, por detalles, como é nesta liga, pois, decídese o partido. Non sei se esa última xogada define un pouco de querer, pero non poder, esa impotencia por momentos, non? De querer, pero que non chega. Home, querer non queremos estar aí, sin duda, non? Nadie quere estar descender, nin estar na parte baixa. Un como deportista xa en xeral quere estar arriba, quere gañar. Pero, bueno, son detalles que as primeiras 5 jornadas, 10, casi que xa compro si queres, pode ser mala sorte, pero, bueno, cando estamos aí, pois son estes detalles que son os que marcan a diferencia. O que marca un xogador top de outros, pois, esos son eses pequenos detalles. Bueno, eles tuveron esa, chamalle fortuna, tamén tuveron as súas ocasións, e nós non chegamos a efectuar as ocasións que tuvemos. Santi, o gol toca a Brunet, ti que estabas aí día, toca a Brunet de cabeza. Sí, toca a Chapu, eu creo que Chapu percibe que bueno, que llevan un xogador do Laredo por detrás, e, bueno, non tuvo fortuna no despexe, e, bueno, ao final acabou dentro. Doen máis cando é así, o sea, o único gol que recibides que sexa así nunha xogada pues, desafortunada. Sí, bueno, sí, ao final non é un erro como tal, pero, bueno, é un desacerto noso, ao final eso sí que fastidia máis. Si ao final o rival pois fai unha xogada de balón parado ensaiada ou combinativa ou que teñen traballado e salen acertado, pois, bueno, ao final xogas contra outros 11, non? Eles tamén traballan toda a semana para que se den certas cousas no finde, pero cando é xa un pouco desacerto nos, un desajustes de marcas, etc., pois igual sí que doi un pouco máis, pero, bueno, é así o fútbol son moitas veces deporte de errores que se aproveitan e, bueno, eles aproveitaron esa ocasión. Hai algo a que agarrarse ainda? Quedan puntos en xogo, orgullo... É moi difícil, vamos a ser realistas, é moi difícil, hai que ser realistas e, bueno, se non me equivoco, creo que quedan 11 partidos, esos 11 partidos son 33, daquela hora creo que estamos a 13 do play-out, se non me equivoco. Bueno, son a mitad dos puntos deses 33, e, bueno, mentras que non haya nada matemático, cousas peores ou cousas mellores se viron no deporte, non? Daquela hai que seguir traballando. O próximo fin de temos un viaxe a Cantabria ante un bo rival e filial como é o Rayo Cantabria, e, bueno, é un rival directo, igual era tamén o Laredo. Si que temos, si ahora así analizando, creo que temos moito enfrontamento directo, temos Langreo, temos Ourense, temos Coruxo, algúns máis se me fai por aí, e, bueno, hai que intentar loitando, que ao final no deporte é caprichoso, e igual que perdes 7 seguidos, podes chegar a ganar 7 seguidos. Como estaba o vestiario agora? Pois, adecuando as palabras, pois fastidiados, non? Ao final, pois, como dixen antes, a nadie lle gusta estar aí, e, bueno, hai que sacar orgullo e seguir traballando ao longo da semana para que se sigan dando cousas boas.